en Obaba, buscadoras de agasallos de Nadal orixinais e con sinaturas de prestixio, acaso michiguenses, fieis do noso ciclo, novatas, veciñas da Gradorzán, coruñeses de outros recantos, amigos e amigas. Benvidos, benvidas ao único combate onde ninguén nunca gaña máis ca o outro e onde cada punch non fai máis que máis rico ao que está a escoitar. Un cuadrilátero amplificado polos micros do noso técnico hoxe Alex e onde ninguén vai acabar cao, senón sempre ok, iso como pouco. Porque hoxe é o día feliz no que a el soben dous auténticos pesos pesados de dúas literaturas deste mundo que sempre se levaron ben. Complicidades, certas circunstancias compartidas, fluxos de ida e volta, sempre a pesar das particularidades e as distancias. Dúas cabezas visibles, afoutas e entregadas, e aínda sempre dende a humildade para as letras vascas e galegas. Traballadores incansables, tenros, fortemente asidos da man das súas compañeiras de vida, queridos, valorados, inquedos sen necesidade de grandes xestos. Tanto Antón como a Bernardo naceron nos anos 50 e embarcáronse na literatura a finais da década dos 70. Tocaron varios paos, enriqueceron o seu mundo, remangáronse para traballar noutros campos, viaxaron. Os dous fundaron, nos seus comezos, grupos literarios e os dous foron autores de guións radiofónicos. Ningún dos dous se chama exactamente como parece, nin tampouco é a primeira vez que coinciden diante dun público. Pero detoñámonos agora no que ven sendo un chisquiño máis novo. Antonio Xavier Euloxio Rodríguez Reixa naceu en Vigo no ano 57 e se xa de adolescente veraneaba cunha tal Chus Pato, cando ingrese na Facultade de Filoloxía de Santiago entrará en contacto con mozos e mozas da vanguarda daquela altura. Estudante de Lingua e Literatura Galegas, sempre crítico, heterodoxo e a contracorrente, un espírito que xamais abandonaría nin aínda ocupando ao longo da vida cargos importantes, en 1975 funda o Grupo de Comunicación Poética Rompente. Faino xunto a Pexegueiro, Alberto Avendaño e Manolo Romón e revolucionan profundamente o status quo da nosa escrita organizando eventos controvertidos e dando ao prelo títulos como o Silabario da Turbina ou as Ladillas do Travesti. Modelo de intelectual á vez rabudo e aplicado, aproba xiñas as oposicións ao corpo público de docentes de lingua e literatura galegas, pero exercerá de xeito abondo intermitente, chamado a outras varias empresas e aventuras de corte artístico e cultural no noso país. Unha das primeiras, e das que lle reportará maior popularidade, é a que o mete a letrista e cantante nunha mítica banda coa que percorrerá televisións, radios e escenarios soportando un sol de carallo. A Galicia de entón, felizmente, non era aínda caníbal e non conseguiron acabar con o noso Antón Reixa. O seu 1,80 m vestido de negro e con chapeu. Comeza a facerlle as beiras por eses anos a videopoesía, na que será un pioneiro en Galicia, en xeral o vídeo experimental, tanto como a movida madrileña, a escrita, a tele. Inspira Siniestro Total, escribe teatro, fai radio. Abandonado o resentimento, únese a varios membros de Negu Gorriak e o mundo do rock radical vasco para formar Nación Reixa. Cada vez máis seducido polo mundo do audiovisual,
En 1998 votará andar e dirixir un refrescante proxecto de teleserie na televisión de Galicia, ou de Galicia, debería dicir, Mareas Vivas, e axiña se convertirá en todo un referente e récord de audiencia. A carreira en ascenso do rei xa produtor audiovisual subirá de revolucións fundando empresas como Portozas Visións ou Filmanova, que presidiu de 1999 até 2017. En total, ademais de dirixir e escribir guións para a televisión e para o cinema, acabou por producir máis de 20 filmes, incluída a adaptación da novela de Manolo Rivas, O lápiz do carpinteiro, ou Gordos. Non se sabe como, deulle tempo tamén a realizar videocreacións, documentais, videoclips, espazos de reportaxes, máis series e programas de radio. Pero tamén de se implicar en cargos de responsabilidade como de presidir o Clúster Audiovisual de Galicia e máis a SGAE, ou as ocupacións nas que hoxe anda, traballando no CEGAE, a Filmoteca de Galicia, como sabedes, e colaborando en medios escritos, entre eles Luces, radiofónicos e tertuliano no programa de Julio Otero, e audiovisuais. E todo isto por enriba sen deixar nunca de escribir narrativa, teatro, prensa e poesía. Transporte de superficie, Ringo Rango, o compilatorio Viva Galicia Baby ou Látego de Algas, que, por certo, tiven a honra de prologar, son algúns dos seus títulos de poesía. Hai aproximadamente 2 anos e un mes, a faceta burlona, que tamén a ten de Reixa, quiso ameazarnos coa súa marcha, na forma dun accidente automobilístico que deixaría máis de 20 días en coma. Daquela época, en Vilo sacou unha experiencia que non podía facer outra cousa que expresarse coa súa sensibilidade e talento creativo de sempre. No libro que Xerais, precisamente, acaba de editar, Michigan, acaso Michigan. Necesitamos te moito aquí, Reixa, así que non nos volves, por favor, a dar estes sustos, e collo vírculo que o tempo e o público son todos teus. Antón Reixa. Boas noites, moitísimas grazas a todas e a todos por estares aquí nesta rodada poética. Quero manifestar primeiro a miña satisfacción por participar neste ciclo que este concello obviamente mantén durante máis de 10 anos, que teña longa vida. Quero expresar tamén a miña satisfacción de que a culpa desto que a teña Yolanda Castaño, os poetas medievais galegos fixían que eran mulleres cando facían cantigas de amigo, e iso pasaba na Idade Media. Os poetas galegos do século XXI, o mellor que podemos facer é imitar as nosas colegas poetas que están dando o mellor froito da poesía de Galicia. E quero expresar finalmente a miña satisfacción de compartir este escenario con Bernardo Achaga, facer unha confesión de que noutra vida, porque vascos e galegos sempre temos outra vida, o que pasa que sempre se nos dá por estar na mesma, pero nunha reencarnación anterior, Bernardo Achaga era un pastor vasco en Oregón, e eu me encontrei ali con él, porque nesa reencarnación a mí me tocou ser un can de palleiro, un chacurra. Mucha curra de palleiro de cruce portugués e colaboraba con pastores vascos. Estou seguro, Bernardo, que o noso común amigo José Serra Llorente estaría ben contento de vernos xuntos aquí esta noite. Vou empezar con un poema precisamente que escribín a propósito desta cita, que se chama Sismografía distraída. Se reproducen primeiro como sismografía imaginaria, pois aí cambiei de imaginaria a distraída. Gustanme as cousas que pasan de forma despistada, de forma distraída. Está basado e ameaza con próximas partes que teñen moito que ver cas lendas urbanas,
muller da curva, o tipo que lle roubaron un reel nunha viaxe a Nova York. Lendas urbanas que a mí fascinan porque son incapaz de encontrar historias no que se produzan crimes, por tanto, quero seguir matinando o que me quede de vida literaria en encontrar nas lendas urbanas algún sentido. Este poema seguro que vai ter unha continuidade necesaria nunha lenda urbana que compartimos os que estamos aquí, que é unha lenda urbana moi coruñesa e que non aceptades como tal os de Coruña, pero seguro que compartides que unha lenda urbana, ese temor sismográfico que tendes en Coruña, que e o día que estou per refinería, ese é un temor metafísico que tendes todos e que eu prometo entrar nele. Sismografía distraída. Chover choveu, mas nunca antes tal chovera. E a muller da curva morreu non sabendo que sabía a fórmula da Coca-Cola. E no mesmo momento, un ril foi extirpado a alguén que dormía, non sabendo que, mentre el dormía, outro, eu, estaba experto a la nonxe. E unha coral de GPS tatexaba o himno dos quirófanos do Hospital Capricho. Amor ferido e beixos de bons días. Na mesma noite, noite boa, noite bella, noite chea. E as radiografías servían de sismógrafos, soidades parabólicas, e unha muralla romana feita de exemplares da Enciclopedia Británica, un anticristo antes de Cristo predicando lendas imposibles, el é como un dalle que non mira, pero mira a valledalle, e doulle. Quería continuar con un poema que ten que ver con a miña penúltima publicación, un libro de poemas, Algo raro pasa raro, que o final, depois de publicarlo, deime de conta que aquilo que parecían cosas moi minimalistas, con moito espacio en branco, o final non era máis que o produto da sintaxe do WhatsApp. Se vos fixades, no emprego do WhatsApp está suponendo que todos os usuarios de telefonía móvil fagamos haikus. Os WhatsApps non din as cousas de forma completa. O primeiro WhatsApp que recibe se hola, que non deixa de ser unha especie de seducción, a ver se estás disposto a falar. O segundo WhatsApp, e como estás? Logo xa vai continuando a conversación. Bueno, a conta deses WhatsApps, eu escribín algo raro, pasa raro, é así, con esa sintaxe de WhatsApp. Algo raro pasa raro. WhatsApp, as palabras de Moisés que van de volta a súa propia boca. WhatsApp, a agarrear de morto árbore na que te colgaches de vivo. WhatsApp, canto diñeiro hai que pagar para eliminar as dúbidas das sombras. WhatsApp, a escuma vai como a un túnel. WhatsApp, decidín amarte como un temporal. WhatsApp, aquí as rúas están cheas de mulleres que se operan as tetas para parecerse a ti, pero eu non me parezo a elas. WhatsApp, tsunamis imprevistos, maremotos distraídos. WhatsApp, non nacidos, non mortos, zombis. WhatsApp, canto son un ventríloco, siameses ou siamesas aparcando en dobre fila, orgasmos simultáneos, berros de xente sordomuda amándose. WhatsApp, agora as fotos en branco e negro son fotos en cor as que lle quitan a cor. WhatsApp, nichos e panteóns, cadaleitos e caixas fortes. WhatsApp, hai dous tipos de xente, saharianos, subsaharianos. Somos dous hemisferios, porque somos hemisféricas e hemisféricos. WhatsApp, cerebros escallolados. WhatsApp, o terceiro pene, papéis pintados de terceiros penes. WhatsApp, eso típico que ven, che ve decía que te induciran un coma. WhatsApp, oh, veño voluntario a que me induzan un coma. WhatsApp, o día, o minuto, o segundo, no que se descubriu o chicle. Eran outros tempos, elásticos. WhatsApp, antes todo isto era campo, cosmogonía. WhatsApp, como en todo, Galicia, hai che dúas. Galicia la Mancha e Galicia León. WhatsApp, o proletariado, man de obra. WhatsApp, hai fillos de puta biolóxicos que son magníficas persoas. WhatsApp, unha merda con forma de tulipán. WhatsApp, silencio Babel, un teléfono que non para de soar.
un teléfono que nunca soa. Va, WhatsApp. Felatio con bozal. WhatsApp. Fouces, martelos, Ferraris. WhatsApp. Hortensias e carburadores. WhatsApp. Icebergs en campos de millo. Hortensias oceánicas en temporais de lava. WhatsApp. Unha cousa é que che toquen os collóns e outra moi distinta é que cho retorzan e que che metan un ferro candente polo cu. WhatsApp. A insolencia do sentido común. WhatsApp. Populismo de élite, nacionalismo apátrida. WhatsApp. Cidade ártica. WhatsApp. Ausencias anatómico-forenses. Autopsia dunha emoción. WhatsApp. A vida é fermosa. Varices, hemorroides, estreñimento, pus. WhatsApp. Estáis mezclando churras con merinos e pescadillas que se muerden na cola. WhatsApp. Os tiburóns son miopes. WhatsApp. Tartaruga acelerada pero taciturna. WhatsApp. Como se abraza a familia Urizo. WhatsApp. Unha cebra nun paso de cebra. WhatsApp. Un reloxo de area nun deserto de area. WhatsApp. Os peixes soñan con elefantes. Os elefantes soñan con mamíferos mariños. As focas soñan con porcos. Os porcos soñan con plantas carnívoras. Os cactus soñan con sobrizos. O rodaballo soña co puma. O puma soña coa muller barbuda. A muller barbuda soña ca medusa. A medusa non soña. WhatsApp. Avanzo como un caracol anfetamínico, como a formiga da cafeína. WhatsApp. Hai fillos de puta biolóxicos que son magníficas persoas. Hai putas profesionais que teñen fillos biolóxicos que son fillos de puta e viceversa. Hai fillos de puta biolóxicos que non teñen nais putas e así, sucesivamente. WhatsApp. Vou presentar algo no que estou traballando agora e que se chama melancolemia. Por que llevo a vender o coche ao meu cuñado se me paga mesmo que concesionario que me compra, que compro non? Este tipo de pensamentos ruins non deixan de desconcertarme. Tampouco o como definir o estado da melancolemia. E que eu carezo de forma de ser. Non teño forma de ser. Que pode saberse na melancolemia? Se eu contar, saíamos aquí, eu que sei, pois o que dura un partido de fútbol, e despois a prórroga, os penaltis incluídos, a repetición da eliminatoria, eu que sei, un campeonato inteiro. E así, a melancolía, se eu contase, porque non é como se comeza, senón como se acaba. Un partido de fútbol, un supañer. Os partidos duran 90 minutos. Iso é o feito. Pero a verdade, cando acaba, en realidade, a verdade é, cando acabo, que comeza como comeza. Porque é mellor non falar ata o final. Pero o feito de que a melancolemia é un pasmo é importante. Porque o pasmo é o fósil do espanto. Eu sei como me comezou a min a melancolemia. Pero non sei como me acabará. O pasmo, o enigma da miña forma de ser, o meu fenotipo, a esencia psicoxenética de min mesmo. Hai un punto cero do pasmo, do espasmo, do espanto. Últimas décadas do século XX despois de Cristo. Madrugada intemporal, como todas as madrugadas intemporais. Un bar de carretera, o viaxeiro que se apea do coche como se se apease dun coche nun filme. O bar está cheo. Poderíase pensar no de sempre, que está cheo de putas, ananos, travestis, contrabandistas, pero non, só hai xente, moita xente. Xente asexuada que ruña a súa propia melancolemia. Achego-me ao cuarto de baño, non a cámara lenta. Achego simplemente o cuarto de baño e o boneco da porta dime: se lle tiramos unha foto a un cadáver e sae movida, quen ten a culpa? O fotógrafo ou o cadáver? Cadáveres, cadáveres. Se eu me pusese a falar de cadáveres, contarme, non sei a ciencia certa. A ciencia certa, manda caralho. Ciencia certa, vaya oxímono. Contarme, ali onde nacín, que no cemiterio do lugar ha hecho un tipo enterrado
co pene no peto, non sei se no peto do pantalón ou no peto da chaqueta. Un tipo que morreu empalmado en plena erección, morreu mentre se estaba follando. Cando estaban amortallando, moi elegante vestido, estaba moi elegantemente vestido, era un prócer, viron que se lle notaba o empalme e non había forma de baixar aquilo. De repente, un dos de pompas fúnebres decidiu tirar unha serra. Como un autómata programado, vai e corta o pene o prócer. O de pompas, o outro de pompas, que queda co pene na man e non sabe que facer. Que fago? Dice para sí. Mira para outro co pene mutilado. Mira para un punto perdido na parede. Contéstase a sí mesmo. Pois mételo no peto, que vai. Por iso está enterrado o cara de bolsillo. Sí, pero importante. É importante que para que te enterren macho, como sin pene, hai que ter pene, hai que nacer. Para ter pene hai que nacer. Eu nací un día calquera nos tempos da melancolemia inalámbrica, despois de Cristo. Un día calquera no que un golpe de dados non abolí o azar, o acaso, a casualidade. O tempo pasa, ás veces é o único que pasa. Si enterras a un miope cas súas gafas, cando só quedan os osos, tamén quedarán as gafas. E cando os osos se descompoñan, quedarán só as gafas. Esa fosa común quedamos en chamar tempo. Vou por dar rematada a miña conversa, reflexión, co boneco do VC para machos. O boneco representa un gaiteiro. O boneco do cuarto de baño representa un gaiteiro e iso resitúame. Estamos en Suevia, Galicia. Eu nací en Suevia. Suevia, cando naceu Xicadra, comezou a desaparecer. No meu fenotipo alterado pola melancolemia, conservo como o pó que vai cubrindo as cousas a lembranza dunha tarde de aulas no comezo dos 80, exercendo de profesor nativo de galego. Un paisón incontrolable contáballe aos alumnos a historia do reino suevo de Galicia. Un 150 anos felices da existencia dun estado propio e feliz. Insistía de moito no de feliz, no século V despois do Cristo. Sabía mesmo de memoria as datas de comezo e final daquel reino suevo de Galicia. Falaba con verdadeira paixón para aqueles cerebros aburridos. Identifico no medio de toda aquela maramunta unha man erguida con ansiedade no fondo da aula. Alguén parecía urxido de preguntar algo sobre o tempo feliz do reino suevo de Galicia, sobre aquela hemorraxia feliz e da experiencia da soberanía propia. Interrumpo meu vehemente discurso sobre o reino suevo de Galicia e pregunta: mestre, mestre, en galego hai erredore? Do carado, minha emoción épica. Entre isto e os relatos familiares sobre a mítica existencia dun café chamado Suevia, que parecer ser que frecuentaba o meu avó, deben asumir o topónimo de Suevia para o perímetro nevoento da tribu nacional. Pois en seu de Suevia, quero dicir, comezaban a abrollar claros síntomas de autodestruación camuflados de fenómenos paranormais. No verán de 2017, en Fonteculler, apareceu momificado o cadáver dunha muller duns 50 anos. A cousa, e é un dato real, que a muller levaba 5 anos morta e a falta da penetración do aire exterior na súa vivenda propiciou que ese cadáver se convirtira nunha momia. O que había en Fonteculler era momia do corpo. Pero o que máis dispara os meus resortes de espanto e horror é que durante un lustro, durante 5 anos, ninguén botara en falta aquela muller que imagino triste, igual que imagino feliz aquel reino suevo de Galicia. Só, ata que na súa conta bancaria deixou de haber liquidez, ninguén se decatara que, ou non atenderse os recibos domiciliados do alugueiro daquel piso, que alguén algo pasaba, e foi cando descubriron a momia. No garaxe, esperando tamén, un Peugeot 205 está coberto de pó. É unha historia real que ocorreu en Fonteculler. Falaba antes, Yolanda, de algo que tiveras referido que